Benvidos á nosa canle de pancha e curro. Ou de currepancha? Sí. Bueno, pois hoxe imos a falar sobre o aparato circulatorio, sobre o sangue. Sí, pero hai dous tipos de sangue. Hai o sangue de todos e o sangue azul. Que discurro? Non oíras que os reis e así teñen sangue azul? Todo o mundo sabe que o sangue é de cor vermello. De onde sacaste iso? Pois sí, a verdad que a mí me de cor vermello, pero ti non oíches eso de que os reis teñen sangue azul? Sí, pois agora que o dis... Pero bueno, podemos dicir aos nosos amigos que si saben porque lle chaman así aos reis que teñen sangue azul, que non o digan. Ah, pois sí, boa idea. E agora podemos comezar. Veña, comezamos. Que é o sistema circulatorio? Pois sí, o que nos distribúe o nutriente o oxígeno por todo o corpo. Cales son as partes do sistema circulatorio? Está formado polo corazón e os vasos sanguíneos. Bueno, e tamén o sangue, claro. Bueno, pois imos a saber primeiro cousiñas do sangue, que xa sabedes todos como é, verdade? O sangue é ese líquido espeso de cor vermella que sae cando nos mancamos. O sangue é moi importante porque é o que recolle os nutrientes do aparato digestivo e o oxígeno dos pulmóns e repárteos por todo o corpo. O sangue tamén recolle o dióxido de carbono e as sustancias de refugallo que producen os órganos. Así que o sangue é moi importante. E agora imos cos compoñentes do sangue. O sangue está composto polo plasma sanguíneo e tres tipos de células: os eritrocitos, os leucocitos e as plaquetas. Imos cos primeiros. Os eritrocitos tamén se chaman glóbulos vermellos. Son moi numerosos, elevan o oxígeno e o dióxido de carbono. Son vermellos e teñen forma de disco. O plasma sanguíneo, pois é un líquido amarelo translúcido que está formado principalmente por auga. E nele están os nutrientes que se repartirán por todo o corpo. E os leucocitos, pois tamén se lle chaman glóbulos brancos. Son transparentes e defenden os dos microorganismos cando temos unha infección. E por último, as plaquetas, que son moi pequenas e actúan cando se produce unha hemorraxia, coagulando o sangue. Os vasos sanguíneos son os condutos polos que circula o sangue. Por un lado temos as arterias, que van desde o corazón hasta o final dos capilares. Logo temos outra que van dos capilares ata o corazón, que son as veas. E por último temos os capilares, de veas e arterias, que son esas ramificacións finiñas, para chegar a todas as células do noso corpo. Dos capilares son tan finiños que pasan as sustancias das células e ao revés. Por exemplo, nos capilares das arterias, os nutrientes e o oxígeno pasan ás células. E nos capilares das veas, ao material de refugallo e o dióxido de carbono pasa ao sangue. Pero aínda máis, cando chegan os capilares aos pulmóns, o que se fai é o intercambio de oxígeno do exterior co dióxido de carbono que bota o noso corpo. E agora imos cun órgano moi importante para todos, que é o corazón. O corazón impulsa o sangue por todo o corpo e está formado por tecido muscular. Bueno, o corazón é un músculo que se enche de sangue e posúe 4 cavidades, 2 superiores, que son as aurículas, as que chega o sangue das veas, e 2 inferiores, que lle chamamos os ventrículos, dos que sae o sangue cara ás arterias. O corazón tamén podemos dicir que está dividido en 2 metades independentes e que se comunican por unha válvula que deixa pasar o sangue da aurícula ao ventrículo, pero non ao revés. E agora imos co latexo do corazón. O corazón bombea o sangue mediante 2 movementos, sístole e diástole. A sístole é a contracción do ventrículo para expulsar o sangue cara aos tecidos. E a diástole é a relaxación do ventrículo para recibir o sangue que ven das aurículas.
E agora uns consellillos para cuidar o sistema circulatorio. Hai que comer de todo, sobre todo froitas e verduras, pero tamén carne, peixe e alguna vez un doce. Facer exercicio físico, que é moi bo para os latexos do corazón. E tamén é importante controlar as emocións. E se ves que o teu corazón latexa moi forte por unha carraxe ou porque tes medo, tens que intentar controlar. Curro, sabías que descubrín que se estendéramos linealmente todas as veas, as arterias e os capilares que temos, medirían 100.000 kilómetros? Cantos? O sea, 100.000 kilómetros, é dicir que poderíamos dar 2 veces a volta á Terra. Guau! A que é unha pasada? Moitísimo. Pareceme demasiado. Bueno, pois dentro do teu corpo tes iso, Moito. Tamén descubrín que os latexos do corazón, canto máis grande é un animal, menos pulsacións por minuto. Por exemplo, unha balea só ten 5 pulsacións por minuto. Guau! E non 75. E de un animal pequeno como dunha mosca? Home, pois, a verdade é que iso non xo sei, pero poderíamos dicir aos nosos amigos que nos axuden. Ai, sí. Bueno. Que o deixen aí nos comentarios. Vale. Bueno, Pois veña, e nós tamén podemos ir a investigar. vale. Moi ben, pois imos a facer un resumo do aparato circulatorio. Falamos das funcións que tiña o aparato circulatorio e tamén dos seus elementos. O aparato circulatorio é o encargado de repartir oxíxeno por todo o corpo e tamén os nutrientes necesarios. Ademais, recolle o dióxido de carbono e outras substancias de refugallo. Para falar dos elementos, imos a facer este debuxo. E temos, por un lado, o corazón, que é o que bombea o sangue. Os vasos sanguíneos, que son os que levan o sangue por todo o corpo, e o sangue. O corazón tiña 4 cavidades, 2 aurículas e 2 ventrículos. E os vasos sanguíneos tiñan 3 partes, as arterias, as veas e os capilares, que eran moi finos, moi finos. O sangue estaba composto por distintos tipos de células. Os glóbulos vermellos, que tamén lle chamábamos eritrocitos, que levan o oxíxeno e danlles a cor vermella ao sangue, e os glóbulos brancos ou leucocitos que nos defendían. Tamén estaba composto polo plasma, que o plasma era un líquido amarelo que leva os nutrientes, e as plaquetas, que son as encargadas de coagular o sangue cando temos unha ferida. Pois ata aquí o noso vídeo sobre o aparato circulatorio. Sí, se vos gustou, xa sabedes, dadelle a gústame. Sí, ou se queredes comentar algo. Eso. Bueno, pues hasta pronto. Churruscos. Adiós, guapis!